Ola, boas tardes, noites a todos, todas. Antes de nada, graciñas por estar aquí. En nome do Instituto de Estudios Miñaranos, continuamos coas tertulias do IEM. Esta vez, pois, tócanos falar un pouco do mundo do agro. Por lo que estou vendo, pois, en fin, polo asente, o aspecto da xente que hai aquí, somos da xeración, en parte a miña, que nacemos entre o ano 45 e o ano 60, estirándose un poquinho. Bueno, hai algún que me mira con certa coña, pero por aí andamos, por aí andamos. Os que estamos nese rango de idade vivimos os maiores cambios dende o Neolítico. Todos nós vemos, cando éramos novos, vemos un agro completamente distinto do que é hoxe. Por certo, estou seguro que todos tivemos algunha vez, cando íbamos por alguna estrada, tivemos que esperar o carro de bois que iba adiante, que acabara de pasar, de eso, lembrados, supoño que todos os presentes, ben, agora non se ven. Hubo moitos máis cambios, hubo cambios absolutamente radicales, e así pasamos en moi pouco tempo de unha Galicia fundamentalmente agrícola. Supoño que todos vos tuveches leiteiras que vos traían o leite pola mañá a casa ou non. En moi poucos anos ese mundo morreu completamente e atopámonos con outro mundo completamente distinto. Pasamos de unha Galicia agrícola, de minifundismo, a unha Galicia totalmente industrial, ou polo menos moi lonxe do que o agro. Os montes están como están, na súa maior parte, con comunidades de montes ou sin comunidades de montes, que de todo hai. Ben, estamos nun momento complicado. Mentras ocurre isto, na globalización, o que está a ocurrir é que países emerxentes están a mercar cantidades enormes de terras, pois, por exemplo, sabemos o que está a facer a China en África, ou outros países comprando enormes extensións, pois, en Argentina, etc. Esta é a situación hoxe. Este é o reto que nos enfrentamos e o que se enfrenta a nosa agricultura. Hoxe temos aquí dous homes que nos poden falar de alternativas. Un deles, o primeiro que nos contará algo, Roberto Álvarez, aí a miña dereita, e a continuación César Lema. Ben, non vos digo nada máis de Roberto porque el mismo nos vai falar ahora mesmo, xa. Gracias, entón, por estar aquí. Ben, boa noite a todos. O meu nome é Roberto Álvarez. En primeiro lugar, agradecer este convite a estas tertulias. É moi agradable ver que concellos, parroquias ou comunidades se organizan deste xeito para ter así algo en común, cousa da miña zona, de onde eu veño un pouco atípico, e sobre todo, para min é especialmente agradable o saber que se tratan temas destes, como ben decía Xosé, xa moi abandonados, que é o rural. Volcámonos todos un pouco a cidade ou a industria, cambiaron os hábitos moito, temos un problema grandísimo en todo o país, xa o sabedes. Entón, eu o que vou a facer un pouco por presentarme, pois é exactamente a presentación. Vou vos a enseñar a presentación do que fixen partindo dun monte veciñal en Mancomún abandonado durante décadas. Isto é un proxecto simple, inda que ao mellor as imaxes ou que vos conte eu parezca un proxecto dun volumen importante, non é un proxecto familiar, é un proxecto arrancado hai menos de 10 anos, e, como veredes, pois, despois teremos ocasión de intercambiar preguntas, eu respostaremos, pois é unha cousa moi simple, moi elemental, é moi necesaria. Este proxecto
está situado na freguesía de Santiago de Amoroce. Isto é unha parroquia pequena por riba de Celanova, para que vos ubiquedes millor. Queda a 3 km da vila. Iníciase no ano 2003 a idea de facer algo no monte, e iso ben derivado. Eu traballaba de chatarreiro, estuve traballando durante moitísimos anos. O último traballo que tuve durante unha longa temporada fora en Madrid. Todo isto por casualidades da vida, volvo ao pobo, e unha das ideas que tiña era moi claro, era facer algo ligado á terra, algo que me gustou toda a vida, a pesar de que nunca desenvolvera esta actividade, porque houve un salto xeneracional que foi dos avós. O meu avó foi un gandeiro bastante grande, non pasou a época, e despois os pais non estudaron, os dous, abandonouse a casa do povo e quedou todo, terras e todo abandonado. Co problema de minifundio que hai, pois tamén non era unha alternativa moi doada o de coller as terras todas da familia e iniciar a actividade. Entón, funde directamente ao monte veciñal en Mancomún, que é unha base territorial importante, porque de 6 son 115 hectáreas. Entón, dá como xa para arrancar un proxecto medianamente decente para poder, como é o meu obxectivo dentro de uns anos, poder vivir única e exclusivamente dele. Entón, no 2003 inicio os contactos ca parroquia, porque a todo isto tampouco é unha cuestión fácil, independentemente de ser parroquiano. O monte ten unha historia, e a xente necesitou un monte, viviu do monte, estuveron moi ligados ao produto que salía dali, ainda que fosen só os toxos para rozar. Entón, non foi fácil, foron 2 anos de negociación para poder conseguir o aluguer. Foi unha cousa complicada, podese dicir. Todo isto tuve en éxito, porque o conseguín, e a día de hoxe, pois, sempre deu conseguir algo máis. Eu, unha vez que tiña o monte alugado, pois a idea era poñer o vacún de carne. Estaba buscando as razas, as 5 autóctonas do noroeste que están en perigo de extinción, que son a Limiá, Cachena, Caldelar e estas. Bueno, tiña dificultades para xuntar un rebaño de 25, que era o que tiña pensado arrancar, e casualidades da vida, falando cun taller de Cataluña que me faía falta unha peza para o trator, que xa levaba un tempo traballando a terra, desbrozando, pois el tiña este tipo de vacas, que é unha raza francesa, originaria do macizo central francés, da zona de Aurillac, que é moi boa, moi interesante. Se algún de vos está ligado á produción de carne, é unha vaca moi a ter en conta na nosa zona, porque sempre nos dedicamos única e exclusivamente a 2 ou 3 razas que tiñamos aquí posicionadas, e iso fíxonos, ou fainos, ou estános facendo estar uns escalóns por detrás en produción de carne. Agora xa se van introducindo outras razas. Eu non é con isto que apoie as razas de fora, senón que apoio é o traballo no monte, a limpeza, o evitar o lume e todo iso. Deixo un pouco de este asunto de que se non é daqui e tal, non o teño tan presente, ainda que me gusta, pero as fillas destas vacas xa son daqui. Entonces, estas son unha das primeiras bases de montes, cando eu tomei posesión. Montes, como todos coñecedes, quizás distintos a daqui, pero calquera de vos se desplaza a provincia de Ourense, moi castigados polo lume todos os anos, exageradamente, e arde demasiado. Entonces, sabedes, hasta ben ao lonxe, que isto é dirección fronteira con Portugal. De feito, aquela parte da ría, os produtos máis altos, é a raia con Portugal, está moi castigado todo por o lume. Entonces, isto, pois, cada 3, 5 anos ardía, o que hai é toxo baixo, carqueixa, uz e pouco máis. Entonces, eu, no momento que chegan as vacas, empezo o pastoreo con elas. Non tiña pechado, non tiña absolutamente nada. Eu descarguei na selín
4 estacas cun fío de pastor, e aí as tiran durante un tempo, salía a pastorear, de 8 a 10 horas, aparte neste tempo tamén cabe dicilo porque non é que, claro, non vas a vivir do gando, é unha actividade complicada por todos os sentidos, porque do momento que te incorporas tampouco empeza a producir. Eu traballaba nunha fábrica en Ourense ao mesmo tempo, o sea, quedaba o tempo moi xusto para que era dormir e comer, porque o gando quería aquelas 8 ou 10 horas, quería seguido no monte, necesitaba ese pastoreo. Ca maquinaria foi un poquinho pouco, porque o monte, lóxicamente, ten unha base productiva que está tapada pola maleza, que son os toxos, que non nos aproveitamos, pero si hai algo de herba, hai algo de xermina que sirve de alimento para o gando, e claro, limpando é cando máis aflora, non? E tamén abonando e encalando, que son traballos fundamentais que lle fan falta á nosa terra por ser excesivamente ácida e pobre. Diferente que a terra moi negra, moi boa, non son terras moi pobres de todo. Non teñen prácticamente alimento para a planta. Entonces, empecé a desbrozar, encalar, uso un sistema de abonado, pois, coller o abono máis próximo, o método que máis económico sexa, e o que para algúns a veces é un residuo, para outros é un abono de aproveitamento. Entón, eu o que intento é buscar ese equilibrio, ese sobrante de algunhas facendas, pois que a mí me sirva para nutrir o campo, non? E non traer ao mellor quen sabe que tipo de abonos e quen sabe de que distancia. Intento, o proxecto é un conxunto de razonamentos lóxicos. Non estou certificado como ecolóxico, que iso é importante dicilo porque a veces debía de arrancar con eso, porque a veces este tipo de presentacións e a xente que me vai coñecendo ao longo destes anos, pois o tipo de desmarcas un pouco do método industrial de produción de carne e casi xa te engloban directamente no ecolóxico. Non estou certificado do ecolóxico, fago algunhas cousas parecidas aos que traballan en ecolóxico, pero teño unha maneira de traballar tradicional, ou como todo o mundo coñece, como se criaban antes o gando, como se alimentaba o gando, máis ou menos ese é como me identifico. Entonces, a sementeira sin laboreo é unha técnica que prácticamente non se utiliza aquí, pero é unha técnica a ter moi en conta porque as nosas terras, montes, teñen excesiva pedra. Entón, algunhas prácticas que fixen de laboreo completo para poder sacar para poder plantar unha pradeira polo método convencional foi unha auténtica ruína. No que tiña o monte parte da parcela labrada, iso foi sin parar. Non teño ahora fotos aquí, pero é unha foto moi representativa. Conseguín facer unha morea de pedras nunha parcela que labrei impresionante. Entón, iso é un fracaso. E económicamente non é viable, non sendo que teñas unhas axudas importantes europeas, pero así é todo, tampouco vexo nada razonado, non o vexo coherente. Hai un método de poñerlle a semente por riba despois de desbrozado e encalado e algo abonado, que estea a terra algo certa. Na época determinada, que sería aquí, sería sobre agosto, setembro, con as máquinas sinxelas aplican a semente por riba e iso xermina suficientemente, é máis económico e dá para manter unha base de forraxe aceptable para o alimento do gando. A máquina é esa, como vedes é moi sinxela, non o vedes, pero isto foi solamente desbrozado, botei cal, é unha zona das peores que hai ali por a inclinación para traballar con máquina, o que non podo fago a mão, pero ten un resultado. Chegan pasados os anos, hai que ter moita paciencia, chegas a conseguir unha produción
razonable. Ben vedes que nunha zona que era completamente toxo, da foto aquela primeira que sacamos ao fondo, cada ano, anos e anos non sego erva, saco unha produción de forraxe a ter en conta. Os que non a mellor non estades ligados así á agricultura ou a gandería, é unha foto sin máis, non? Pero isto, a todos os efectos, partindo dun monte veciñal abandonado, isto despois de 3 anos de traballo, pois é moi representativo. Xa máis adiante, no 2007, esas 25 vacas pariron, teñen os seus correspondentes xatos, e aí eu utilizo un sistema de alimentación convencional, o que todo o mundo usaba nos povos. Os becerros andan carnais todo o tempo, maman da nai, teñen unhas tolvas con fariña, que é millo e trigo moído, que les van libremente, e non se pechan, están sempre ao aire libre. Iso que fai que teñen un aspecto visual moi pouco comercial, porque claro, aquí queren os becerros brillantiños, co peliño moi liso, todo o contrario. Entonces están cos pelos de punta, moi rústicos, e iso, pois, para o mercado, para quen se poida abastecer dos gandeiros, que é o que eu pretendía, ser solamente gandeiro, que alguén comerciase con esta carne moi complicado, porque claro, entrar nun sistema totalmente distinto, que é iso, non lle vale. Entonces, tiña un problema moi grave, porque era entrar nun proceso a maiores, ainda vendome con moita dificultade para andar cogando, para alimentar, para todo eso, pois había que buscar enseguida os becerros. Eu pensaba vendelos sin máis, e tuve que empezar a comercializar, como que fixen a primeira matanza, deina a probar, probámola nós, unha carne moi representativa, non é ni mellor ni peor que a outra. Os principios que eu utilizo, podes utilizar calquer outro. Nós fixemos, non unha cata, pero xuntamos entre uns cuantos e fixemos un xantar, a maior parte deles tuvemos unha apreciación similar, que nos recordou o cheiro da carne e o sabor da carne, recordounos a carne de había moito tempo para atrás, que xa había anos que non algo que che viña de memoria de facía anos. Entón a min iso deu moito valor para dicir, bueno, aquí hai un produto que si o podo defender, unha tarefa máis para diante, e así conseguín con unha carnicería me fixese lotes para poder facer a xente particular. Eu fui buscando clientes polo pobo e pouco a pouco fun vendendo. Co consiguiente problema que ao mesmo tempo a carnicería tiña demasiado chollo, non me daba feito as tareas, entonces que dixen, bueno, pois vou alugar un posto na Praza de Abastos e vou intentar facer eu de especie, e así mesmo fixe. Como vedes, son animales que teñen un aspecto distinto, non? É moi distinto ao que se pode ver de industrial. A partir do 2009, que empezaba un pouco a moda de que as hamburguesas, que carne moída, que a presentación esta que estaba un pouco en auge, pois entonces meu irmão insistía moito para que as fixese, e así a fixe, exactamente, sin máis. Faguas, próbanse, tamén se testan, tamén tiñan boa aceptación, e un amigo que é alemán dixo-me, non, como lle chamas isto? E, bueno, chamolle polo nome, como lle hai que chamar. Isto non pode ser hamburguesa, isto ten que ser galeguesa. E así mesmo fixe, pois, feito queda. E esa mesma semana patentei o nome e tuve en sorte, non? Porque é unha casualidade, pero sonou ben, o produto acéptase, o produto comercialízase relativamente ben, a pesar de que, bueno, é unha cousa moi pequena, non? Teño poucos kilos, fago poucos clientes, pero, bueno, é un produto que está respondendo. Polo nome, claro, sempre cae así un pouco máis. Isto agora, claro, intento introducir, ou estou introducindo nos colexios, en algunhas residencias, porque, claro, é unha comida fácil de digerir. Esta presentación que ten é moi cómoda, digamos así, de comer.
e a xente valora o como se produce esa carne. As galeguesas non levan nada de aditivos, non ten nada que as conserve durante 20 días, hasta que consumilas nos 5 ou 7 días de elaborada, levan únicamente sal para rallado do grogo, diferencianos moito de outro tipo de produto. Entón, aos colexios, cando lle vou dar algunha charla, digolle que a galeguesa non é carne, sino é un fruto, e é un fruto de limpar os montes. Os nenos empezou a gustar, e agora digo sempre, porque en realidade o que vedes é que é todo obligado, pero tuve que pechar o ciclo eu mesmo. Eu só perdo a vista do meu produto, do que eu fago, do que eu elaboro, porque sanitariamente os becerros teñen que ir ao matadoiro. A mí me entregan outra vez, eu agora, no principio era unha carnicería, agora habiliteina como sala de despece, con todos os registros, eu podo enviar a carne para fora, para cualquier punto de Europa, e non o fixen por intentar lanzarme ao mercado de fora, sino porque, bueno, era a necesidade que, ao facer un produto que consumían nenos, que podía consumir calquera persona, pero sobre todo nos nenos hai que ter moito cuidado, que se intento facelo con maior rigor. E a día de hoxe, xa despois de todos estes anos, as vacas francesas pariron vacas galegas, e as galegas volveron parir galegas, e todo o que é femia queda na casa. Estou recriando todo porque a raíz desto pois tamén saliron claro, cando inicio a actividade, a problemática que tuve na miña parroquia foi moi tirante, non? Pero claro, pasan os anos, o proxecto vai sedendo, o monte que a xente coñecía, falo de xente de 90 anos que van ali, que tiñan as súas meras divididas, cada un non se podía pasar, tiñan aquilo super acotado para producir, estaba todo impecable. Claro, a xente vai agora ao monte, ou empezou a ir, despois dos 2-3 anos, xente desa idade, os imaginaios, xente non daba crédito. Claro, vían o monte como era originariamente, nunca pensaron volver a verlo así, porque vían un abandono que se sufría nos montes. Entón, a raíz desto, pois, claro, créase un pouco na zona, inda que habrá moitos detractores, o que se fai, como se fai, todo isto, pois créase tamén unha dinámica de que é unha alternativa máis, porque non é o único, en realidad non é o único que se pode facer nos montes veciñais, pero é unha alternativa máis a ter en conta, que fixa poboación rural, que crea economía, que cuida a paisaxe, que evita o lume, un montón de cousas. Entón, agora, xa un xa pode abarcar un poquinho máis a todo isto, pois saliu ali lindando comigo outro monte, que é este concretamente, e pola orografía non era tan bo, entón decidín utilizar outra raza, que é a cachena, é unha autóctona, xa o sabedes, é unha raza máis rústica aínda, máis adaptada á zona. Entón incorporei un reballo de 50 que, bueno, que se adaptaron perfectamente, va moi ben. Tamén combino nos pastos co cabalo, porque, bueno, se hai erva, come primeiro erva, pero tamén domino un pouco o toxo. Parecía unha ferramenta importante a traballar nos montes, pero na nosa zona concretamente temos un problema moi grave, que é que non podo ter cabalos dentro porque hai moitísimo cabalo fora, soltos, dos que andan sempre soltos. E claro, había moitas pelexas, desfacíamos peches, por fin o beneficio que me daban sacaban por outro lado, entón decidín vendelos. Eu, para min, teño moi claro, non é unha apreciación só a miña, de moita xente, sobre todo de expertos, nos montes, porque eu me refiro aos montes, a pesar de ter moita base territorial tamén de privados cerca dos povos con necesidade de traballar como que vos veño a falar do monte, hai un orden de actividades que non se están respetando a día de hoxe, sin embargo, eu vexo fundamental tanto a ordenación do territorio como este orden de actividades que debería de ser a agricultura en primeiro lugar, gandeiría, reforestación, deporte e a caza.
Aquí a veces saltanse os postos, están algo revolto isto. Hai comunidades de monte, dependendo da comunidade, pois opta máis pola reforestación, outros solamente gandeiría, outros solamente caza. Eu, partindo deste orden, creo que o monte debería de ser multifuncional. É unha palabra que seguro que vos sona bastante, porque esta palabra naceu aquí no Val Miñor. Aquí tendes bastante ben organizados o que é o resto da comunidade e os montes veciñais en común, moi ben organizados. Sodes un exemplo, supoño que vos xa o sabedes, e se non o sabedes digo por eu, porque venimos dunha zona que os montes están moi mal organizados e a xente moi mal informada. Entonces fanse auténticas atrocidades no monte. Partindo de que estou na capital do Val Miñor, aquí hai moito que falar sobre iso, non? Entonces, estes resultados de producir erva no monte, todo o mundo sabemos. Vos fixaivos, non sei se se ve ao fondo, vedelo ben, non? Isto no mes de abril. Esta é a facenda onde teño as vacas, e ao fondo eran as imaxes esas que vos mostraba antes. Vos fixaivos no mes de abril, ali ardeu, deben de ser ao redor de 700 hectáreas ou así, do Parque Natural do Xurés. No mes de abril, que tampouco é dicir que é pleno agosto, isto é un clamor. E iso a nós é ano tras ano, tras ano, tras ano, e apostando por tipo de actividade no monte, os que fan algo, que tampouco é moito, por reforestación sin intensivo, ou por non facer nada, non facer nin deixar facer, como particularmente pasa aquí no Parque Natural do Xurés, que é, cuidado, Parque Natural, que entraron moita restricción, moita problemática para constituílo, e agora non hai actividade, hai lume, hai que pedir uns permisos para podar un carballo, que, Dios mío querido, non toques o carballo porque que che pode pasar, non podes ir desbrozar en sitios onde non é, non podes pastorear ou pechar en sitios determinados tampouco, pero si podemos gastar uns cuantos millóns de euros en ir a pagar o lume. Iso non funciona, e non estou para nada de acordo. Fixemos nun pobo de Lima de Cerca unha reforestación de 50 hectáreas que lle pasou en febreiro do 12. Isto é criminal. Eu iba para casa e cando dixo isto, en febreiro, isto pasa en Ourense. E aquí teredes casos de lume, pero non é para nada, en estadísticas está para nada comparable co que nos pasa a nós. Entón a importancia de facer este tipo de proxectos no monte, e non este que eu vos conto, porque este é un proxecto de moitos que existen no monte, e para mí non é nin o único que se debe facer, nin o máis importante. Eu penso na combinación. Pois hai mel, hai cogomelos, hai piñeiros, hai, inda que non estou moi de acordo, tamén non podo dicir, eólicos, hai canteiras, hai cantidade de explotacións. Eu, o de explotación, por exemplo, manteño totalmente a marxe, pero que non falar delas crea moitos enemigos, non? Me parece como que aquí en Galicia acostumbramos moito ao choque, ao enfrentamento, cazadores, gandeiros, os que reforestan, os que queren producir carne. Non, eu creo que se pode combinar todo perfectamente e armoniosamente. E os montes producen, e os montes que reforestan con gando por debaixo, que é o que lle limpa o mato, e os eólicos estes con algún proxecto agroforestal ou agrogandeiro ao lado, e outras moitas cousas que non se fan, pois eu penso que daría un pouco máis a que non todo o mundo ten que ir á cidade a traballar, senón hai alternativas no pobo, e sobre todo, e para mí unha das cousas máis importantes, é que acabaríamos con esta lacra que é o lume. E bueno, eu sin máis, porque xa me estirei bastante aproveitando que traía o soporte informático, pois dou-vos as grazas pola atención e atender calquera das consultas que teñades.
pouquiño dicendo un pouco o que fago e o que facemos, e despois, bueno, estou metendo o papel e despois preguntades. Bueno, eu son César Lema, e fai como 3 anos que creamos unha rede de xente que lle chamamos Rede de Permacultura. Despois de 3 anos traballando e, sobre todo, moito cara exterior, en feiras e tal, difundindo un pouco isto da permacultura, que ten moi relación co que acaba de decir Roberto, pois, bueno, ao final a xente se cansou e agora estamos un pouco retirados, cada un en noso monacato, e reflexionando un pouco e tirando máis a cara dentro, non? Porque estuvemos moito para fora. E agora, con xente que quedou da rede, pois estamos facendo unha cousa que te faltou aí no esquema, que é a recolección, porque no monte tamén se pode recolectar plantas silvestres, que hai moitas que son comestibles, e agora estamos acabando ahora un manual para cocinar con bellota, con landra, e tamén estamos, bueno, está unha chavala que é cociñeira e tal. Estamos facendo máis de 50 recetas con landra, e unha delas son hamburguesas de landra, máis vegetarianas, pero, bueno, un pouco na liña que decía Roberto. E bueno, un pouco dando valor aos carballos, que son o monte tamén, e que podemos recolectar. Ter en conta que fai 10.000 anos se creou esa edad do Neolítico, onde empezou a agricultura, pero hubo 2 millóns de anos que a xente recolectaba. Entón, intentar equilibrar outra vez a agricultura con recolección e con gandería. E, bueno, eso é un pouco o que estamos facendo agora. Pois moi ben, a partir de aquí son nosos. Empezar a preguntar o que vos queirades. Eu teño dereito de empezar, digo, de maneira que fago a primeira pregunta. Roberto, tú tedes moitos problemas porque ti estás a falar non de unha propiedade, sino de montes en mancomún, de montes que non son teus, nos que ti empezaches a actuar. Tu veches moitos, dixetes que tardaches hasta 2 anos en cada os permisos, etc. Podes simplemente dar un par de toques de cales son os problemas cos veciños, supoño? Sí, exacto. Sí, cos problemas cos veciños sempre son poucos que todos vivimos o día a día, non? Que si onde enganchou esta agua, que si pouco esa desconfianza que hai, esa idiosincrasia que temos os povos, pero, bueno, eu a medida que vou collendo experiencia, creo que problemas teñen calquer sector ao que te enfrentes, non? Falanchos do metal, falanchos da industria, todo é unha competencia, todo tal. Eu aquí, o principal problema que vexo é non tanto os veciños, nin particularmente o veciño desta parroquia, os veciños desta, senón a deixadez que houve principio da sociedade e despois da administración. Nos, o que pasa é que tendemos sempre a botarle a culpa a administración, ao político e ao que manda. Para min, o principal problema foi o abandono, a necesidade. Eu proveño dunha zona onde son o 90% emigrantes, entonces, claro, a necesidade fixo de marchar para fora. Eso creo o abandono. Entonces, eso é un pouco todo o que fixo que a xente, claro, teña esa situación. Eu non a podo descifrar, nin che podo dicir o porqué. O que sei é que hai unhas trabas sociais e administrativas, burocráticas e de todo tipo, grandísimas a hora de aproveitar o que está desaproveitado. La relación entre la explotación tuya y la propiedad de los terrenos, que es una relación comercial, un precio al año que se le paga o una cesión durante un montón de años.
Sí, agora podo che dar 3 exemplos porque teño tres cesións distintas, non? Este empezou con un arrendamento. Pactas un precio por hectárea, precio, neste caso, elevadísimo, de 35 euros por hectárea ano. A alguén lle parecerá pouco, sobre todo os que o cobran o millón neste caso. É unha barbaridade. Iso é unha locura. O beneficio social que ten un proxecto destes, iso é unha locura. O que pasa é que eu estaba moi interesado e collino. Agora hai outros acordos que son moito máis interesantes, que son acordos de beneficio, non? Entonces, aproveita, noutra parroquia faloche concretamente onde teño gando tamén. Fago, eles tenen unha terra, fago podas, limpo camiños, limpo beiras das casas, fago así unha especie de traballo comunitario. Limpo, por exemplo, algunhas podas e deixolle a madeira nos camiños para que a xente vai a buscar. Fago algunha labor social a veces con algún veciño e tal. Despois hai outras nas que xa tamén che podo dicir que se volveu imposible o trato porque piden uns alugueres altos, pero o que en cuestión de aproveitamento gandeiro o que máis se usa é o arrendamento. Puxose de moda, por decirlo así. Eu non estou de acordo en absoluto. A mí gustaríame que César incidira máis no tema da recolección e nos explicara máis que realmente que se recolecta, que tipo de plantas, con que fins, como se comercializa todo iso, si ten ese sentido, etc. Bueno, gustaríame que desenvolveras un pouco iso. A idea da recolección, nosa idea é autoabastecernos, autogestionarnos e entón apoiar o local, non? Como Roberto, pois, supoño que, como di el, que as cousas non veñen de moi longe e tal, e a idea aquí é un pouco esa. A estrella en Galicia é o carballo, entón a estrella é a landra, e despois no sotobosque do carballo, pois mira, o mesmo toso é comestible, se pode comer a flor, e se pode facer un champán con a flor de toso, e despois, antiguamente, polo menos en Allariz, hai un muiño que era para o toso, para darlle ao gando, tipo pienso, moían o toso e facían unha especie de pienso para o gando. Non sei para que, se era para vacas ou cabalos, sei que o cabalo come moi ben, o burro tamén. E depois, bueno, no sotobosque da Carballeira e prácticamente o 80% das plantas que hai son comestibles. Hai unha que te pode facer mal, que te pode matar, que é a digitalis, o estralote esta, e despois tóxicas que poden dar unha cagalera, pero así mortales. Aquí en esta zona, xa en Cabrera hai outras plantas que, como o leño, a mandrágora, bueno, a mandrágora non hai, algunha planta que te pode facer mal, pero e aquí, bueno, hai desde raíces, como os aros, son as calas que, tipo as calas, os cornos estes, que en principio son tóxicas, pero se ti colles a raíz e a ferves, despois comestible, e ademais a mí me recorda moito a unha que comín cando foramos a Cuba para ver granjas en ecológico e tal, que se chama malanga. Non sei, a xente que sea de por aí, pois a malanga, o aro, sabe igual que a malanga, e está aí debaixo da Carballeira, non? Entón, bueno, a idea é un pouco de autogestionarse e autoconsumo, non tanto para comercializar, que, bueno, a landra ten moitas posibilidades, porque estamos facendo desde cerveza hasta aceitunas de landra, hasta copos para o desayuno con landra e algarroba, bueno, hamburguesas, de todo, pasta de landra, pan, que es algo moi rico, de landra. E, bueno, a idea é un pouco aproveitar o monte de outra forma, tener en conta que un carballo así un pouco grande pode dar hasta 50 kilos de landras, con 10 carballos pode vivir unha familia,
si solo consume landra, fariña de landra, e unha hectárea de carballos pois pode alimentar entre 10 e 20 personas, cousa que o cereal, por exemplo, pois por aí anda. A ventaxa é que un cultivo anual ten moito derroche de energía, pero moito, ainda que estén ecolóxico, porque sempre hai que elaborar, sempre hai que... Ainda que sulfates plantas, eso tes que... Moitas veces son sulfatadoras mecánicas, tes que gastar petróleo. E un cultivo perenne, que é o da permacultura, cultura permanente, e un pouco a permacultura o que, digamos, o que adora, o que ensalta é a árbore, non? E aquí, bueno, aquí o carballo é a etapa climas, o sea, se ti deixas Galicia sin tocar, ao final é unha carballeira, porque por suelo e por clima tende a facerse unha carballeira. E bueno, eso, que non é tanto o tema de, sabes, de vender ou así, como de autoconsumo. Qual é o proceso para facer a fariña de landra? Qual é o proceso? Como se fai? Sí, bueno, primeiro hai que recoller a landra, que ademais hai un aparato francés moi chulo que faz así e colle todas as landras dentro, que está moi guai, porque agacharse, pois, costa. E as cadeiras non van moi... E depois, sobre todo, o proceso é como se fai ca castaña, é secalo moi ben, e pode ser tipo sequeiros, como fan ca castaña en Lugo, ou como facían aquí os celtas, porque ten en conta que toda a xente que ten antepasados no hemisferio norte, algún día esos antepasados comeron landra, e ademais en grandes cantidades, e non foi 100 anos ni 1000, seguramente moitos máis de 1000 anos estiveron comendo landra. E entón o secado é moi importante, ten que secar, pois eso, estendes nunha habitación, como facían aquí nos castros, no Tecla hai habitacións entre casa e casa, que se cree que podían ser para secar as landras, unha habitación, nunca estendelas de máis grosor de 8 centímetros, e movelas de vez en cando. Así facían tamén os indios de América, que tamén comían moita landra, ademais comeron hasta fainada. E depois do secado, pois é o mallado que se fai coa castaña, se colle nun saco e se malla con un mallo ou con unha mangueira, eu fago con mangueira, tamén se pode entre dous, encima dun cepo. Unha vez que está descascarillada, pois eu con unhas peneiras, unha de 6 milímetros e outra de 3, que está todo controlado xa, en unha hora fago 20 kilos de landra, proceso 20 kilos en menos dunha hora. E depois, unha vez que está ben seca, se leva ao miño. Vai o miño de Jorge, que está aí, e moemos e se fai a fariña. E despois, para consumir, hai que desamargala, porque a fariña landra ten taninos que se comen moita cantidad son perjudiciales. De feito, os cabalos e as vacas, se comen moita landra ou moita folla de carballo, pode ter problemas, incluso sangre na orina e tal, e se desamarga con agua. Hai miles de formas de desamargado. Eu collo as landras, as meto no río durante 15 días e aí xa desamargan, ou se teño a fariña, a desamargo en casa, en unhas cacerolas, 2, 3 cambios, e xa sirve para facer. A fariña de landra é igual que a de millo, xa se todo o que podes facer con fariña de millo, podes facer con landra. Tampouco ten gluten, ten moito almidón. O que pasa é que a fariña de landra pois ten moitísimo calcio, pero moitísimo. De feito, o árbol que máis calcio ten en Galicia é o carballo, a folla de carballo. Que é curioso, que estando en zonas silíceas, onde fai falta o cal, é moi curioso como que a folla de carballo sea a folla dos árboles que máis calcio ten xunto co toso. Iso tamén é outra planta. De feito, é a planta estrella en Galicia de agricultura. Hai datos do siglo XVII que os rendementos en cereal en Galicia eran superiores á agricultura convencional de hoxe, de pesticidas, de moita maquinaria, e era todo en base ao toso, porque antes a xente tiña un manexo do monte que era alucinante. Unha pena que todo eso se perda, non? E eso se desamarga e despois xa se pode facer como unha fariña normal. En
algún sitio, comentabas, en Francia comercializan esa fariña? En algún sitio aí? No, la comercializan en Estados Unidos porque a comunidade coreana, os coreanos ainda consumen fariña de landra que é para facer unha especie de gelatina que se chama dotori é landra en coreano, muk, que é gelatina, dotori muk. Entón, sí que hai tendas sobre todo en ciudades grandes de Estados Unidos que se a comercializan e en Corea, claro, en Corea ainda hai empresas que a comercializan. Eu tamén quería preguntarte se por cuidar dunha raza autóctona tiñes algún tipo de axuda, non? Para mí un rebaño de cachena desas é un número bastante grande, non? Non sei tamén se os cruces, despois que estas vacas, non? Porque coñecerás que no centro de Fontecid, non? Comezaron ali, bueno, eles teñen un banco de sermoplasma, non? E hai algúns gandeiros que seguían polos cruces que lle risen ali. Non quería saber ti como cuidabas ese... Vale. Primeiro, das subvencións que hai, as axudas que hai en torno a razas a 5 autóctonas en perigo de extinción, existen, ou polo menos existían hasta hai uns anos. Eu desde que as incorporei nunca as pedí. Non solicitei axudas porque non estou de acordo con ese régimen que levan de promocionar unha raza concreta e por qué e de que maneira. Xa vos dixen antes que eu considero no país a xente que ven de fora e que vive aquí e que se desenvolven aquí, entonces creouse aí un pouco de injusticia nese tipo de producción, non? Entonces eu ningún ano a solicitei, nin a vou a solicitar. Valoroas pola súa raza, por como son, porque son zonas complicadísimas en un gando rústico que se alimenta de, bueno, en condicións moi extremas. E despois, o dos cruces e todo isto, o gando eu teño ben diferenciado. Teño un rebaño nun monte e outro rebaño no outro, ainda que están moi próximos, non cruce con sabers, non hai nin inventei nunca. Intento manter a raza. E de acordo á propia xenética da cachena, que era pola que me preguntabas, conservo con sementais. E como hai bastantes criadores, pois cando pode haber consanguinidade, porque as fillas que están ali son as que naceron son fillas do touro que está na finca, pois entón cambio o touro, intento cambiar o touro con outros gandeiros da zona. Pero volvo a repetir, para mí o máis importante non é nin o sello, nin a raza, nin como fa, sino un modo lóxico de produción. Ben sexa na agricultura, ben sexa no aproveitamento dos frutos, que ora eu olvideime na próxima presentación, xa o incluirei, porque hai moitísimas cousas máis que me olvidarei, non, en torno á vida do monte. O que se vexo é a importancia de aproveitar os montes, porque hai moita vida, ben sexa para autoconsumo, ben sexa para o de comercio, ben sexa solamente para pasear, para crear paisaxe, porque hai cantidad de zonas en toda a nosa comunidade que xa non se poden nin entrar. Eu isto digo moitas veces na sociedade, ca xente que me topo, e é que é importantísimo, por exemplo, o que vos decía antes, creouse unha rivalidade, ou está creando unha rivalidade absurda entre cazadores e gandeiros. Mal leva esa rivalidade. Eso é un fracaso, porque todo ao contrario, o cazador como é debido, un cazador profesional, un home que sabe cuidar as zonas que hai que cuidar, sabe respetar o que hai que respetar, esa persoa é de interés ao ciclo, é de interés ao gandeiro, e o gandeiro é de interés ao cazador. Hai cazadores que non dan entrada na zona. Falo dos cazadores agora porque me interesa, pero cualquera da pé non dá entrada. Bueno, o que hai a actividade nos montes, crea paisaxe, deixa que a xente poida volver a morar nos montes, como eu fago, non me lo dixen. Eu desde o comezo da actividade vivo a 900 metros de altitude nunha cabaña que construí hasta hai, bueno, vivía hasta hai un ano e pico, 2 anos que me prohibiron a familia, porque
bueno, non foi unha prohibición así, é por facer un pouco gracioso, bueno, cambiaron as condicións da miña vida e decidín cambiar, pero hasta entón vivía ali e estou preparando para que aquilo sexa habitable, independentemente de que a administración non lle interesa, que claro, ten razón, non se pode crear un núcleo rural así en calquera lado, pero eu estou facendo os servicios para que aquilo sexa habitable. Entón, para min, eso, en realidade, é o máis importante, é o lema que teño máis presente. Seguindo co tema das axudas, para recuperar un monte, como aquí acabas de recuperar esa cantidad de hectáreas, pasar de que sexa un monte totalmente estéril a convertido en pastizal, aí contades con axudas da administración? Sí, no ano 2006 saliron unha liña de axudas, saliron non, recuperamos unha liña de axudas para a provincia de Ourense, porque resulta que había unha liña de axudas que solamente se levaba a cabo en Ourense, fixose algo, pero simbólico, prácticamente había, que por certo valga de crítica, porque claro, nós os que vivimos ligados á terra, a información máis directa, non sendo unha persoa que se esforza en estudiar, en leer e tal, como é lema, eu non o fago, eu sou un pouco máis, vou un pouco máis de outra maneira. Non sendo así, temos moi pouco información, e a ligazón que temos ca terra serían as oficinas agrarias comarcais, que, polo conto, todavía existen, ainda que nos parezca que non. As oficinas agrarias comarcais todavía existen, eso sería o lazo entre a xente que vive no rural, como eran antiguamente, cando hasta chegaron a facer os cuartos de baño, chegaron a asesorante para facer os cuartos de baño, cando non había nos povos. Pois, eso perdeuse. Entón, na provincia de Ourense non se sabía deste tipo de axudas. Chegaron toneladas de millóns de Europa para axudar a revitalizar o monte de Ciñares en Mancomún. E esas eran unhas líneas, os fondos FEADER, chamaban denominadas proxectos singulares. Entón, obligatoriamente tiñas que ser o monte de Ciñal en Mancomún clasificado, que supoño que sabedes o que é, non? O legalizalo ou entrar dentro do rexistro de montes e tal. Que aí cometí un erro, eu clasifiquei o meu monte. Era un monte distinto, tiña unha titularidade diferente, era un monte que se comprara, fai un montón de anos, e aí cometí un fallo, pero fíxeno concretamente para iso, para poder ser beneficiario a parroquia, non? Porque estas axudas que viñeron directamente para a parroquia para deron o material para o peche perimetral das 115 hectáreas, foron 10 km e pico de peche, e unha parte proporcional, fixeronse creo que 7 ou 10 hectáreas de transformación completa de monte a pradeira. Un fracaso. Foi cando dixen que sale moitísima pedra, non vale, se veñen cos 5 mandamientos a facer unha transformación que en algúns sitios funciona e en outros non. Entón, esa foi a principal axuda que tuvo esta parroquia. A miña pregunta é así un pouco máis prosaica, sobre todo despois de escoitarme. O problema é que eu, o que me gustaría comer as galeguesas. Como podo? Non, iso é publicidade, tampouco podo aproveitar aquí o sitio para... Si, entras na página web, que é www.facendoagro.com. Facenda o agro, sí. Ou pinchades en Google, se pon galeguesa, pois tamén xa salen bastantes cousas dela, e a través de aí ligades ca página web, e a través da página web pois sale o contacto, ben se xa por correo electrónico ou por teléfono, e agora, pois a raíz de que, tuvo unha aceptación importante o produto, intento tamén, pois polo menos,
chegar a unhas zonas representativas que pode ser en Ourense todo o que podo, na Coruña, en Pontevedra, e vamos a empezar a ir a Lugo tamén. Entonces sempre hai forma de facela chegar. E o máis importante é vir, visitar a facenda, visitar a sala de despece e collelas ali no mercado de Celanova, é o máis auténtico. Pero na rede de supermercados ou así, non? Todavía non. Eu, a pesar de que teño aquí un contrincante nun sector ou dunha forma de vida totalmente distinta, e le costa un pouco máis falar desta maneira, si, eu pretendo chegar un pouco a esa liña comercial, non a mellor a tan gran escala como se poida pensar, ou que a miña dimensión pode ser incalculable, non, ni moito menos. Unha cousa a medida, o que podamos facer, outra cousa que é importante, pretendo chegar a algunhas áreas comerciais singulares, que aposten tamén polo noso produto, que aposten un pouco por isto que está ahora moi de moda, que lle chaman kilómetro cero. Claro é que cuanto menos contamine millor, non? E cuanto máis próximo mellor, porque a veces valoramos e catalogamos unha certa clase de produtos que traen unha etiqueta moi concreta e resulta que nos ven a saber de onde, ou que para producir aquí esa cousa hai que facer métodos que tes que traer os insumos e as cousas de miles de kilómetros. Non, nada que ver. Eu non terei sello ningún, pero os meus xatos comen a erva, se poden comer de aquí, non van a mí. Non temos que desplazarnos. Se podo evitar andar co trator, ando. Entón, a mesma liña que levo eu, pretendo que a leven, Eso vai ser máis difícil porque xa sale das miñas mãos que os que teñen o produto tamén. Unha pregunta, si esta xente que hai algúns círculos privados que fan compra de produtos ecolóxicos ou produtos de zona, que semanalmente, por exemplo, lles mandan a un conxunto de xente, lles mandan unha produción determinada de cousas que se consumen durante a semana, habería alguna posibilidade de que ese circuito chegara a vosa carne? Sí, claro, sí, xa hai. O primeiro foi un grupo de como que lle chaman? Consumidores... Como lle chaman ese grupo de xente? Sí, agrupanse entre diferentes familias e fan un grupo de consumo ou algo así. Grupos de consumo, non? Cooperativa de consumo, non? Algo así, algo así. Son cooperativas, son grupos particulares. Algo así. Aí en Gondomar. Non sei se hai alguén do grupo de consumo de Gondomar. Bueno, que hai se fixo fai uns meses, pero xa hai un grupo de xente que se reúne e pide directamente ao agricultor, ao gandeiro. Eso é importante. É moi importante. Sí, eso, claro, xa o primeiro contacto que fixera foron a xente de León e de Setivo. Pero eu, por exemplo, unha necesidade. Unha necesidade o que a xente así, que se agrupe, que se conciencien, que creen esa inquietude do consumo, porque así mesmo se creará esa inquietude no produtor tamén, supoño, ou espero. Eu que máis quixera, eu estuve nesta semana, un día, dando unha charla así similar a esta na Fundación Juana de Vega en Oleiros, na Coruña. E era a través do GDR local para un pouco para promover esa inquietude que ten ahora mellor a xente pola situación económica un pouco adversa que se está a vivir, ou non sei, estáse creando esa dinámica. Eu, para min, era un eslabón que nunca se debeu de haber perdido, e agora o que a xente se xunte para comprar está moi ben, pero eso nunca tiña que haber nacido, tiña que ter todo o mundo a posibilidade de que o produtor o tivese ao pé da casa, non tiñamos que haber recurrido non tirado tanto das cidades, non abandonado tanto os povos, non? Hai proxectos importantísimos, proxectos de
de aproveitamentos moi xustos e moi equilibrados que bueno, que tenden a desaparecer, tenden, non sei, aquí, claro, Galiza parece pequena, pero eu cada vez vexo a máis grande porque a coñezo máis, e claro, é moi distinto a mellor do que podemos comparar ou da evaluación que podemos facer ahora aquí, onde estamos agora mesmo, de onde estamos na miña zona. Eu falo que na televisión o vedes de povos, pero varios, xusto onde vive a miña tía, por exemplo, de 2 vecinos, povos de 40, 50 casas, e non é dicir están alá no Cebreiro, están aí, por riba de Celanova. Ao lado de Celanova, claro. E a máis é unha ruína, porque a luz sale carísima. Como podes alumbrar todo a un pobo cando solamente viven 2 vecinos? É todo ermo, todo abandonado. E depois as axudas que hai europeas, que eu a recibo tamén, eu recibo unha parte de axudas europeas, hai que dicirlo, non me preocupa nada dicirlo. Se houvese máis axudas, solicitarías, porque son axudas necesarias para a supervivencia, e son axudas un pouco, tamén o teño que dicir, un pouco inxustas, ou moi inxustas, hai que dicir, porque eu teño un tío, ali nese pobo que vos digo, que se chama Tixosa e está a punto de desaparecer, que ten 6 vacas, está con edad de xubilarse, non se xubila, pero bueno, non, está a piques de xubilarse, a duras penas, co leite que lle dan as vacas, dá pagado o seguro e facer máis ou menos a súa vida. Eu teño unhas axudas porque son agricultor mozo, porque teño unha extensión grande, porque tal, porque non sei que, porque non sei quanto, para facer este tipo de actividade que é moito menos social que a que está facendo ele. Porque eu, vale, ten a importancia social que estou facendo no monte veciñal de Mancomún, bastante extensión e tal, pero ele está aguantando dun pobo completo, todo segue aí, todo atendido, pois poucas vacas que ten, atende o radio máis próximo ao pobo. Iso ten un valor incalculable, iso non sabemos o que vale, pois non dá sobrevivido. Eu non digo que a supervivencia teña que vir polo que sona tan feo sempre, polas axudas europeas. Eu creo que non tiña que vir por aí. Eu creo que o produto que producimos nós tiña que valer o que realmente ten que valer, o que a mí me costa producir, non o que vale menos as axudas que che dan para que así o mercado poida estar un pouco máis tal. Non. E por que temos que seguir traendo millo de Estados Unidos ou de Argentina si con landras podemos facer un certo tipo de fariñas? Por que? Por que temos que apostar polo transxénico si non é estrictamente necesario? E outras técnicas que eu si que nesto non me estiro no máis mínimo porque teño que ao lado meu un experto na materia. Pero eu, ese concepto todo que temos global de que, bueno, temos moitos recursos, o aproveitamento do que temos en abandono está aí, era necesario botarlle a nós, e non, moitas veces desviamos o tema, e eu volvo a dicirlo, eu non sei se vos estades de acordo comigo ou non, pero eu, o problema fundamental está en nós mesmos. Nós somos os que non nos organizamos, non nos informamos, non nos cualificamos para aproveitar realmente o que temos. Mira, a produción de landres que hai en Galicia agora, que non debe haber un cultivo, senón que debe ser casi espontáneo que hai, non? Sí. Esta medida, sabese canto podía dar ou así? No, aquí non, pero no País Vasco hai un etnobotánico, Daniel Marías, que ten un blog así e o coñecemos por medio de unha chica que está colaborando con nos, Daua, a cociñeira, e el ten calculado para o País Vasco. E para o País Vasco, el di que as landras que hai hoxe en día, ter en conta que o bosque estuvo totalmente desde o siglo XIV, que empezou a corona a subir e empezou a desforestarse. Xa empezaron os romanos, cando chegaron os romanos aquí a Hispania, pois o primeiro que fixeron para
para conter a dureza dos vascóns, dos cántabros e tal, o primeiro que fixeron foi recortarlle a soberanía alimentaria, que era o carballo. E eso seguiu, os romanos, despois viu a armada toda invencible e tal, todo eso foi unha tala enorme, e a agricultura colabora tamén en cortar o bosque, non? Pero ainda así, el ten un cálculo que hoxe en día se podrían alimentar 2 millóns de vascos con a landra que hai. E eso, que o bosque está comparado con siglo XIII, bueno, o bosque ahora é unha miseria en España. Se dedique un esquilo, unha ardilla, que podía pasar desde o norte ao sur e seguir por Francia tamén, hasta o norte de Francia sin baixar dos árboles. Por Francia ainda casi pode, Bueno, Francia está... Bueno, hai bastantes carballos, pero... Moito bosque, Sí, comparado con aquí, igual está moito máis cuidado e tal, pero ten unha planicie moi que é todo como Castela, moi... Tiña unha pregunta, sobre todo, seguro que hai máis produtos do da landra que da túa ponencia é un produto estrela, pero seguro que hai máis produtos do monte que terían un aproveitamento especial. Por exemplo, pero xa que falamos da landra, me gustaría tamén que citases algún produto máis, cual é o teu... o porqué? Por que non se traballa máis este tipo de produtos tan recurrentes, non? Que existe. Bueno, eu diría o que di este vasco, que entre os romanos que truxeron ao cultivo do castaño, que aquí xa había castiñeiros, pero os romanos truxeron o cultivo do castaño para que a xente pasara do carballo ao castaño, que xa, digamos, te ten que atar un pouco máis, xa é un cultivo. E despois, con a Constitución de 1812, pois se empezou a facer o colegio. E xunto con o colegio e a mili, pois os maestros e os militares, cando iban os reclutas ali a tal, se os miraban comer landras, lles decían que iso era de porcos, e nos colegios igual. Entón, el di que tanto os romanos como despois os que se chaman liberales, non? Despois da Revolución Francesa, que viñan a salvar a todos do feudalismo, que era moi malo e moi tal, pois el di que foi eso o que, de feito, agora falas ca xente, e toda a xente, cando dis que comes landra, relaciona directamente co porco, pero directamente, non? Entón, bueno, el di que foi unha historia máis cultural, e eu creo que por aí pode haber algo de certo, non sei. E despois outros produtos do bosque, pois, bueno, nas zonas onde se dá a halla, os ayucos, non sei como se chama en galego, halla, falla. Aquí sería na parte, sabes, na parte de Lugo, contra Somiedo, toda esa zona que é zona de hallas. Os ayucos son riquísimos na finca de Castrelos, no Parque da Marquesa. Hai un halla ali na entrada que cando está en outono vedes por aí é riquísimo, ademais ten moitísima grasa. A castaña tanto os soutos, que son xa zonas de cultivo que agora están bastante abandonadas, parece ser que agora hai un repunte, sobre todo na zona de Ourense, para transformar en marrón glase e toda esta historia. E depois a avellana, aquí sería unha zona tamén de avellanas moi... así digo, de frutos arbóreos, non? De árboles. E as noces tamén? Sí, as nogueiras tamén. O pasar estrella é o carballo aquí, porque o carballo non tens que facer nada. Solo tens que quitar os eucaliptos e deixar os carballos tiran, xa tiran. Claro, o aproveitamento da carballeira non só é a landra, despois todos os cogumelos que hai relacionados. Hai tamén na zona de Ourense, zonas onde hai diferencias
no verán, que hai veráns moi secos, pois a lantra empeza a soltar un zume que van as abellas, e é a mel de bosque, que é dos mielatos, que esa miel directamente das lantras, é sacada. Tamén se hai pulgón, tamén van as abellas, e depois as plantas silvestres que hai na carballeira e nos corredores da carballeira. Moitos frutos tamén do espiño albar, do sabugueiro, que tamén son frutos que se poden aproveitar. Entón, un pouco eso, combinar a agricultura con recolección e con gandeiría, bueno, co que está dicendo Roberto, multifuncionalidade do bosque. Parece que están intentando xa tomar medidas dentro do goberno de cara a cubrir ese vacío legal que había, que se estaban organizando os consumidores para ir directamente ao produtor, non? Porque máis o que se aveciña é unha saída na que hai que pensar. Porque están plantexando sacar adiante unha norma na que a partir de unha produción pequerrecha por enriba de 2.000 euros, unha cousa así, xa teña que mediar un contrato. Te imagínate que manda a carne a un grupo de consumidores de Vigo, non? O proxecto que teñen, que se está a debater, si supera unha cantidade pequena, penso que sobre 2.000 e pico euros, xa terías que facer un contrato oficial, xa están intervindo en todo. Eso habería que estar un pouco atentos, porque é unha arma bastante perigosa. Aparte de que influía na calidade alimentaria, que non é o mismo comer unha carne que se cría dun xeito natural, sin piensos, que está pastando e todo iso, o mismo ca produción de vegetais, non é o mismo comer eso que comer vegetais envasados que veñen de China, que veñen de Xapón, que veñen con toda a contaminación do mundo, con a calidade horrorosa a nivel alimentario e desde o punto de vista saudable, non? E que están intentando eliminar o que é a denominación de orixe da produción, que solamente veña a origen do envasado, para eliminar a transversalidade de control alimentario. Eu creo que hai moitas cousas que as que hai que estar moi vigilantes por razón de economía e por razón de saúde tamén. Bueno, eu teño que decir aí que o peso máis importante vai no xugar o consumidor. O consumidor vai ser o que temos argumentos sociais e de organizacións para loitar contra eso. Descoñecía ese funcionamento. Fai unha semana e pico que xa se publicou o borrador. Eu de todos xeitos tiña agora tamén, vos preguntastedes algo, tamén tiña unha pregunta para vos. Entonces gustaríame saber así, pois a sala respostar de maneira rápida e algúns representativos. Bueno, en primeiro lugar, hai algunha persoa dos que está na sala que produce no monte ou na terra ou que está ligado á produción agrícola ou gandeira ou forestal? Non. Pero, sí, entón, abono. Pero sí me gustaría un pouco ter un concepto social, non? Así que os que queirades digades rapidamente que concepto tedes como país, porque a mellor non tanto da vosa zona, senón do país en xeral, que isto, quizá esa pregunta tiña que ser antes de falar, non? Porque ahora estades a mellor algúns un pouco condicionados polo que nos falamos, pero si queredes algún decir pues, un pouco que concepto tendes do rural, ou do campo, ou do monte, ou do que aquí un pouco se falou. Pois que está falando algo que se chestí, que Galiza a cantidad de povos son neta. Unha muller, miña avoa, que vivía nunha aldea que agora mesmo xa desapareceu, xa non queda ninguén, absolutamente ninguén. E de ver unha aldea chea de vida, coas vacas que se movan ao monte e todo iso, pois o que para chestí. Pois camiños que xa non existen, un pouco morto, e despois está Fernando Coudet, de zonas onde hai xente que loita para que precisamente
itinerarios de colleita, de permacultura, de poder desbrozar monte jugando como estás aquí. O que eu vexo que en Galicia todas estas cousas non se valoran, non se promocionan, que se favorece que precisamente onde a nosa maior riqueza é o campo, é o que menos axuda hai e o que menos se valora. Esa é iso que teñen de Galiza. Si, bueno, pois eu son de Allariz e gustoume moito a tua intervención. Me parece moi interesante que a pregunta que acabas de facer é dicir o seguinte. Primeiro, unha cousa que, bueno, que tuteo, non? Unha cousa da que falache que me parece fundamental, a ordenación do territorio. É dicir que as directrices de ordenación do territorio que se aprobaron no ano 2011 ignoran completamente todo o sector agrario. O sector agrario e forestal o ignoran completamente. E dedican moito máis ao camiño de Santiago que o medio rural e a economía rural. E entón, as directrices de ordenación do territorio é algo que ten que ir íntimamente ligado a un plan estratégico de desenvolvemento, que é algo que aquí está absolutamente ignorado. E se falamos en Gondomar, do Pesión de Gondomar, bueno, pois xa metese noutro tema, pero como no Pesión de Gondomar se ignora absolutamente o medio agrario e forestal e se convirte pois en solar. Bueno, indo ao tema que a mí me parece fundamental, pois retomar a importancia da economía rural e conectando co que decía aquí esta que interveu antes esta señora, pois, efectivamente, se fan moitas trampas amparadas, ás veces, en pretextos sanitarios e en pretextos medioambientais para impedir a economía rural e para mercantilizala. Conozco este tema un pouco a fondo, do que estou falando, e entón como se ponen barreiras que a finalidade é eliminar do mercado a pequena produción e favorecendo a gran empresa, e eso acaba favorecendo a empresa multinacional. Penso que, en definitiva, deberíamos de tomar conciencia do momento no que vivimos, momento de absoluta decadencia dun modelo capitalista, e para plantear outras alternativas. E estas alternativas pasan por elaborar un modelo estratégico de desenvolvemento no que o agro, o sector primario, o sector productivo, a produción de alimentos, ten que xogar un papel fundamental. Esa produción de alimentos ten que ser de proximidade, por suposto que ten que haber un control sanitario, indudablemente, un control sanitario de calidad, indudablemente, pero isto é algo que hai que promover. E unha cousa que dixeche antes é fundamental. Canto costan as cousas? Canto costan as cousas? Como é que unha hectárea solamente produce, porque, efectivamente, 35 euros de aluguer dunha hectárea é moito. Estou de acordo que é moito para aluguer, porque se medimos o que produce unha hectárea, resulta que casi non cubre costes. Sin embargo, 4 metros cadrados dunha aceira pública extortada por Ascoploviz pola hora, produce máis de 35 euros a semana. Isto é un absoluto disparate, porque ese asfalto o pagamos todos. É unha concesión municipal para Ascoploviz, e por lo que pagamos para aparcar un coche. E resulta que produce moito máis esa plaza de aparcamento que unha hectárea de cultivo. Isto é un absoluto disparate. Entón, bueno, eu penso que, facendo síntese de todo isto, hai que ir a valorar a economía rural, non caer nas trampas que nos fan para impedir o seu desenvolvemento, por suposto, control sanitario, ordenación do territorio fundamental, e aquí en Gondomar temos que empezar por ver o Pesión de Gondomar a luz de todo isto. Hai 1000 hectáreas de terreo agrícola, aquí en Gondomar, 1000 hectáreas de terreo agrícola, e justamente esas 1000 hectáreas van a ser destinadas para a ampliación dos núcleos rurais para construir 4000 casas que non fan falta.
Ben, seguimos abertos. Se hai algunha pregunta máis, pois xa sabedes, como nas bodas dos americanos, digan o que queren, o calen para sempre. Cantos postos de traballo hai na granxa esta? 3. Esquecime a decir. Eu sabía que se me olvidaba algo no momento que estábamos falando algo dos supermercados e olvidouseme dicir eso. Arranquei un só. E a intención agora non é ter empregados, que o posto de traballo podría ser, sería algo moi digno de poder darlle un posto de traballo a calquera veciño, empezando por aí, primeiro os veciños e despois quen pudese traballar, pero utilizo, si podo, que ainda non o levei a cabo, outro modelo, pois é con colaboracións. Querese dicir que hai xente que xa está producindo, que a mellor non ten os medios, os recursos, o tirón económico, ou a condición de infraestructuras, ou que sexa. Entón eu o que intento é xuntarme con eles e que eles se xunten comigo e facer, de momento non ten nome, nin o terá a mellor por moitos anos de cooperativa, pero facemos como unha sociedade. Unha sociedade onde nos xuntamos, onde nos interesa facer traballos en común e onde vamos intentar medrar xuntos. Ya a día de hoxe xa somos 4. 4 no monte e na comercialización 3, 7. Xa somos 7. Todos temos que intentar traballar o máximo, cobrar o menos posible e intentar que a estrutura se manteña, pero si xa somos 7, xa somos bastantes. Para unha época de crisis. A ver, sí, partindo dunha